Os de Vimianzo asaltamos o castelo unha vez máis! Lume! Lloverá, lloveré, lloveré. Lloverá, lloveré, lloveré. Lloverá, lloveré. Cuando pase el tifón nos llevará con él. ¡Va a empezar o saltiño! Con isto vou mollar a todo o mundo. É unha sulfatadora. Con isto e outro par delas, sin problema. Pero lavada dos carabajos, non matamos a xente. Unha pistola que acabo de comprar de auga, pero xa quedeime sin auga. Xa gastamos todo, mollamos a todo o mundo. Un pouco remollados. Que tal, Nati? Ben. Resistencia. Resistencia. Vamos medio quiñón. E vimos dende Burela, levamos 13 anos vindo ao asalto, somos como da familia xa. Nós con música ainda nos animábamos máis. Viva Troula! Ahora imos contar unha historia que comeza con Catalina de Fonseca ata a vida actual. Eu disfruto como un neno pequeno. A verdade é que é emotivo, unha festa na que todo se une, unha festa na que Vimianzo, a verdade é que pasa o ben, un disfrute. Nativos de Vimianzo. É a primeira promoción que se asaltou o castillo. Estuvemos ali de merenda, de sardiñada e tal. Bueno, pois agora tal, vamos a asaltar o castillo, que é unha cousa moi bonita para, bueno, pos antigos e pos modernos e pos da hora. Cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea. Pois agora vamos facer o percorrido hasta a Plaza do Ayuntamiento. Nós somos os músicos de Camariñas. O meu instrumento é unha caixa de galletas. Porque nos avisaron de repente e como había que facer ruído unha caixa e pedras. Mas ainda seguimos aquí a curar tempestades de sal, resistindo a violencia del mal de esas serpes e cans que nos queren calar. Realmente vou vestido co carozo. É o chubasquero da Idade Media. Pois nós representamos a Irmandade de Verdollas. Veño cas veciñas todas, ca pandereteira famosa de Verdollas. É que mellor forma que bailando. ¡Pues dalle! Hai que bailar, isto é unha festa criminal, isto é o mellor que hai no mundo, isto é un roba mar. Perdido en el corazón de la grande Babilón. Nós somos o asalto. Xa estamos preparados, levamos aquí os fachos pequeniños, acabaremos todos nesa cama facendo saberiosque. O asalto Castillo, o mellor que poda haber. Vimianzo en sí é o mellor que hai. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Agora ven o pratísimo forte da noite que é a representación teatral do asalto ao castelo, os fachos de lume que é o máis bonito da festa para min. Os que somos de Vimianzo sentimos ilusión e emoción por esta festa. Para min é a festa máis importante que temos aquí no pueblo, en todo o ano. Eu vou a ver se pillo un facho. Lume, non vaya troula. Lume!